Esta é a grabación do terceiro seminario de introducción a R. Comezamos, como sempre, creando un cartafol de traballo no que iremos depositando as cousas. Por lo tanto, abrímolo e imos a web, de onde baixamos os datos que necesitamos, ou o material que necesitamos. Seleccionámolo e arrastrámolo para a nosa carpeta. Abrimos desde o acceso directo e comenzamos a traballar. Nesta sesión vou comenzar presentando un novo formato de ficheiros. Habitualmente usamos hasta ahora un ficheiro de script onde íamos colocando o código, pero en ocasións, imaginade, tendes que realizar un informe, facedes contactamos para facer un estudio sobre un determinado sector económico. Entonces, non sei, 100, 120 páxinas e 40 gráficas insertadas. Ben, insertar a man, esas 40 podemos levar simplemente unha hora, dúas, depende. Entonces, que alternativas hai para que eso se pudese facer automáticamente? Unha das alternativas é precisamente o formato que vos vou comentar, R Markdown. R Markdown combina dúas cousas, combina un formato de texto con etiquetas, algo similar a HTML, que é o que se usa para as webs, no cal se escribe simplemente o texto, se colocan algunhas etiquetas, non moitas, porque dá un formateo moi simple, colocas algunhas etiquetas para producir un formato de salida de texto. Un exemplo do que se pode producir está nun dos ficheiros que vos preparei como documentos. Nestes manuais en PDF, se accededes, por exemplo, aquí, este PDF está realizado con R Markdown. E un exemplo dos ficheiros que forman parte deste documento sería este. Digamos, isto é documentación interna, pero isto é un título, isto é texto, isto é unha ligazón, isto é negrilla, etc, etc. E tendes aquí o que denominan un chunk. Son zonas deste texto nas que se inclúe código. Aquí é, como sempre, un 2 máis 2, claro. Pero podedes ver en distintas zonas cálculos máis complexos. Con isto realizase a vez a creación dun texto e a inclusión de cálculos dinámicos, co cal podedes realizar un informe para un sector económico e o ficheiro que usastes para iso podedes usar para, digamos, outro sector económico. O texto, obviamente, tendero que cambiar, pero o cambio dos cálculos e das gráficas que ides necesitar sería automático, que é a ventaxe de usar este tipo de ficheiros. Entón, se vos digo, ficheiros de R Markdown combinando texto e combinando partes de código. O código inclúese entre estes tres acentos e despois entre chaves colocar R. Isto é simplemente un parámetro que se lle coloca, porque se poden modificar algunhas das características. Por exemplo, isto indica que se ve o código no resultado, pero non os resultados destas operacións. Ben, como se abre un ficheiro destes? Pois no menú, tanto File, New File, como aquí mismo, ficheiro de R Markdown. Bueno, damos unhas opcións que título, autor, etc, que non necesariamente tendes que usar, e unhas opcións de formato de saída. Da 3,
HTML, que na miña opinión é o máis cómodo para facer o traballo corriente. Despois PDF e Word. Eu para os traballos finais prefiro o PDF, pero desde logo Word é bastante cómodo para poder modificar a posteriori, tamén para resultados finais. Un inconveniente de sacar os formatos en PDF é que é necesario instalar algo que se chama LaTeX, que tamén é unha linguaxe de etiquetas para documentos xa moi elaborado, moi complexo, que hai que instalar a parte. Aquí di un pouco que se usaría para Windows, para Mac ou para Linux. Ben, entón entramos e curiosamente en vez de dar un ficheiro en blanco, dá un ficheiro con un exemplo, parámetros de definición que xa pon automáticamente cantos necesita. Aquí un código entre estes símbolos, un título, texto, chun, título, texto, etc. E como se saca aquí un formato? Neat. Hai que poñer un nome. Entonces, se usarades por primeira vez, pediríamos de instalar distintos paquetes. Tendes que aceptar, senón non podes xestionar este tipo de ficheiros. Este é o resultado que sale. Isto non se ve, non aparece. Isto é este título, texto, negrilla, código, resultados do código, etc, etc. Poderíades usar PDF se tendes LaTeX instalado. Eso sería o documento, ou incluso en formato Word. Ben, a mí en Word agora a veces en LibreOffice non teño Word instalado, pero comentóme na aula como se poden conseguir outros formatos. Por exemplo, o formato propio de LibreOffice, que é o Open Document. Simplemente cambiades este parámetro, chamadeslle ODT, entonces vai sacar este tipo de formato. Ben, a mí sigue abrindo con LibreOffice, pero cambia, por exemplo, a forma do título. Os títulos en formato de Word sacados en azul, e cambia algúns outros aspectos. De feito, con LibreOffice podese funcionar con calquera dos dos formatos. Según uns casos ou outros, dan unhas situacións mellor un, noutras outro. É simplemente probar e combinar. Ben, entón eu prefiro para traballar un HTML, e xa que temos isto aberto, isto non o necesitamos, imos usar este documento para facer esta práctica. Entón, antes de empezar, comentar un pouco do como conseguir manuales cos que traballar neste tipo de documentos. Para empezar, Markdown a secas. Como saber as etiquetas que se poden usar para formato? Neste enderezo explica moi brevemente os distintos tipos de símbolos que podes usar. Aquí vese a salida que se consigue. E despois, se queredes Markdown con todas as súas posibilidades, existe un sitio dedicado a libros feitos
a partir do formato rmarkdown. Bookdown.org está montado pola empresa de RStudio. Entonces seleccionan de entre os mellores que almacenan, o sea, por feitas por xente que os colocou aí. Os mellores están na portada da web de Bookdown. Bookdown é unha forma, un paquete de R para facer libros desde rmarkdown. Podes ver aquí pois bastantes posibilidades. Este, por exemplo, é o libro que vos recomendo para aprender R ou aprender máis en análise de datos con os comandos do Tidyverse R moderno. Por exemplo, bueno, visualización de datos, modelización, series, algo que suele ser de utilidade para economistas, de bastante utilidade. E para Markdown eso sería realmente a guía definitiva. Hai cantidad de guías, pero este o libro explicado precisamente polo creador. Este señor, cando era estudiante de doutoramento, creou un paquete que Knitr que facilitaba o manexo deste tipo de formatos a partir de R, e de aí, digamos, elaborou cantidad de propostas, cantidad de paquetes para facilitar libros. Bookdown é un paquete del, blogs, etcétera, etcétera. Entón, isto é un material un manual bastante extenso para introducirse dentro do que é rmarkdown e distintas posibilidades. Ben, nesta web hai tamén un repositorio aquí no que, digamos, que coleccionan libros feitos con Bookdown. Están os da portada, pero está, digamos, unha cantidade inmensa. Por algún lugar de aquí hai incluso un libro para aprender guitarra en chino. Así de increíble. Pero digamos que calquera en contra. Seguimos ahora ca sesión de traballo. Partimos en principio dun texto vacío de rmarkdown. Pois podemos inserir un título. Para introducir un salto de línea en Markdown, o que hai que facer é deixar unha liña en blanco. Por exemplo, se poñemos así, e executamos, e sale de continuo. Entón deixemoslle unha liña en blanco, e isto é a diferencia. Salto de línea. Ben, un chon, como xa había, sería simplemente escribir acentos. 3 chaves R e pechar con outros 3 acentos. Existe un atallo de teclado. Control, Alt, I. Se premedes esas 3 teclas a vez,
aparece a estrutura para facer un chum. Ben, comprobamos. En principio sigue sen facer ningún cálculo. E teríamos, por exemplo, 2 máis 2. Colocámoslo así. Código, resultado. Pódese modificar parámetros de forma que non aparece o resultado, non aparece o código ou que nem siquiera faga os cálculos. Pero de momento quedámonos con máis simple. Ben, non é necesario sacar o formato HTML cada vez que queremos analizar algo. De feito, o proceso de traballo básase nestes símbolos. Isto permite executar o que hai dentro deste chum. Facédelo e vedes xa aquí o resultado. Claro, está moi simple, pero podría ser que quede outra cousa. Podes incluso executalo con control enter, igual que nun texto de R normal. Executando todo aparecen aquí os dos resultados. Ben, que significa este segundo símbolo? Isto tamén é para executar, pero se estáis avanzados e por calquera razón encontrarades por exemplo, temos un segundo chum que agora podemos executar, posto que xa temos o valor de x. Xa sai aquí un gráfico. Entón, pola razón que sea, podemos necesitar quedarnos con a memoria vacía, empezar desde cero. De feito, é algo bastante recomendable, porque senón vais acumulando un pouco de basura na memoria que pode interferir no correcto funcionamento. Pode non ser que está funcionando todo perfectamente e de repente, cando executamos desde cero, pois aparece que non funciona. É simplemente interferencia de cousas que xa non necesitamos. Entón, empezaríamos desde cero. Como o que nos interesa precisamente sería o último que acabamos de facer, executo todo o anterior, que é o que significa este símbolo, e agora xa estou aquí e xa podo executar o que me falta. Iso que significan estes dous símbolos e son cos que se fai análises desde dentro deste tipo de formatos. Ben, limpamos e deixámoslo para comenzar a explicación. A práctica de hoxe vai estar relacionado con a preparación dos datos, como a maior parte do que veremos nestes seminarios. Como vos dixen, a preparación de datos sería o proceso seguinte a recopilalos, a organizalos, é algo previo e fundamental para a súa análise. Isto é unha presentación usada nunha materia de estadística do máster de economía e resume distintos tipos de operacións que se realizan cando se preparan datos. Por exemplo, tabulación, que sería elaborar tidy data, o sea, datos organizados, datos arranxados, que consiste basicamente en conseguir estas tres características: que cada columna sea unha variable, cada liña sea un individuo, unha observación, e cada cela teña un solo valor. Implica ademais que os datos, que os individuos non se repitan, que estea ben organizado de cara ao noso estudio. E tamén se pode incluir que os nomes sean indicativos do que é cada unha das variables. Entonces, imos ver algunha operación que se realiza habitualmente relacionado con esta preparación de datos. Por exemplo,
eliminar casos duplicados. Para facer esta manipulación imos usar un paquete que se denomina deplir. E de paso introduciremos o seu ámbito, que é o que se denomina o mundo do Tidyverse. Pero, ademais, imos traballar con os datos que preparamos na primeira sesión, adult.csv, que resulta que teñen individuos duplicados. En principio imos supoñer que non o coñecemos e imos ver, en primeiro lugar, como saberíamos se hai individuos duplicados, un truco, e despois como eliminalos. Ben, previamente comentar algo sobre este deplir e diversos paquetes relacionados. Este deplir procede ou pertenece ao que eu chamo ás veces o R moderno, que é o que se denomina Tidyverse. Digamos que unha persona determinada nun momento dado considerou que para facer de data science, análise de datos, digamos en gran cantidad, que se necesitaba un enfoque diferente dos comandos, un enfoque que facilitase elaborar e, sobre todo, volver a reusar gran cantidad de código. E empezou a crear algúns paquetes para conseguirlo. Están agrupados dentro que se denomina Tidyverse. De feito, podes instalar todo o grupo instalando o paquete Tidyverse. Está formado, por exemplo, para gráficas por ggplot2, deplir como manipulación de datos, Tidy tamén relacionado con manipulación de datos, pero máis cos pasos iniciais, reader para abrir ficheiros, tables son tipos de estructuras de datos, traballar con texto, traballar con variables categóricas. Todas parten da mesma filosofía e incluso alrededor delas estánse creando outro tipo de paquetes coherentes co que eles fan. Entonces nos vamos comentar un pouco como funciona esta filosofía e imos comenzar manexando o paquete deplir. Entón, como podemos saber se hai datos repetidos? Ben, primeiro executo, cargo o paquete e leo os datos. Xa teño un data frame df. Pois, saber se hai datos repetidos sería bastante fácil se conto o seu número de liñas e conto o número de liñas dos mesmos datos, pero eliminando os duplicados. Fago, comparo e vexo que efectivamente esta segunda línea, que usa o comando distinct, un comando de deplir, infórmame de que teño menos datos individuais, o sea que hai un puñado deles que están repetidos. Ben, que se fai? Depende das situacións. Hai situacións nas que eso non nos vai molestar ou nas que forman parte do traballo, pero hai outras nas que implica un erro, nas que implica que non se acollen ben os datos e é necesario eliminalos. Por se acaso, unha boa posibilidade é ver cales son eses datos. Para ver que datos son diferentes, imos aproveitar da súa estrutura. Con isto visualizamos como é ese data frame. Vemos que cada variable ten un nome, que é o habitual. Pero ademais, neste caso, vai aparecer que cada liña ten asignado un número. Entonces, o que podo facer para ver cales son diferentes, recoller os nomes de liña de df do data frame inteiro e os nomes de liña do data frame que non ten elementos repetidos. Comparos e de aí podo extraer aqueles elementos
que si están repetidos, porque non estarán no segundo listado de nomes de liña, de row names. Entón, traballando así, podo guardar en algo que chamo auxicero os nomes de liña de F, que obviamente son números. E en auxi1 o mismo, pero para o data frame cos repetidos eliminados. Executo e ahora é unha cuestión de comparar. Como non vou facer a ollo, pois que código me pode resultar apropiado? Usei este comando, pero irei no facendo e explicando por partes. Esta primeira parte, esta expresión in entre tantos porcentos significa pertence, tamén para pertence a operación de conxuntos, o elemento X pertence a un conxunto A, etc, etc. Recordad de lo de primaria ou de secundaria. Entonces a idea é, mirar, cada elemento que está en auxi0, o sea, que era o que tiña todos os números, está tamén en auxi1. Con esta operación obteño trues e falsas. Entón está claro, onde haxa un false, está me dicindo que un elemento de auxi0 non está en auxi1, o sea que non está no data frame que non ten repetidos. Iso axudaríame a identificar ese tipo de elementos. Ahora poñolle signo de admiración. Significa, tamén é unha operación lógica, significa o contrario, un no. O que nesta expresión era true, o poñelle o tanto por cento, pasa a ser falsa. Comprobade que todos son trues. Desta forma, se antes de colocar o símbolo de admiración isto significaba era certo cando os elementos non se repetían, o sea, estaban en auxi 0, pero non estaban no conxunto dos que non se repetían. O darlle a volta pasa a ser certo cando os elementos si se repiten, o sea, están en auxi 0 pero non están en auxi 1. Ben, con isto temos todos os trues, todos e falsas. Pero, que números teñen? Que números? Porque esa é a información que necesitamos para ver como son. Con which, estas son as posicións que ocupan. Entón, podo guardalo nun obxecto e así usalo despois para eliminalos ou para ver como son. Como son? Df que me saque solo aquelas filas de números que están repetidos. Isto é o que aparece. Podría analizar. Con calma e con espacio, un monitor grande pois non ven nada mal. Entonces toma a decisión se se eliminan ou non se eliminan. Como se poden eliminar? Isto que non expliquei cando falaba dos índices de data frames. Pois simplemente, se poñe repetidos, sácame
os elementos que ocupan as posicións guardadas neste obxecto, poñendo sino menos diante, quita as posicións que non están nese obxecto. Entón podo crear un novo df, chamémoslle limpos, no cal eliminei aqueles elementos que estaban repetidos. Co cal teño xa mostrada unha operación típica de prepararte de data. E aquí un fallo de código, porque se poño isto despois e quero executarlo desde cero, non me va a funcionar, porque se está usando auxi cero cando en realidade desa forma estaba creando despois. Eso xa me funcionaría correctamente. De feito, pódese comprobar. E si. Ben, un comentario sobre executar estes documentos. Estes documentos van como se fose unha sesión diferente. Vos, cando estades traballando premendo estes símbolos, tendes unha sesión de R, pero cando premedes aquí é unha sesión diferente. Non sirve de nada o que tendes aquí, parte de cero. E tamén considera como directorio de traballo aquel no que está situado este documento, que aquí coincide, pero non tería por qué. Por eso hai no que recordar, en caso de necesidade, ao principio colócase un chub que dirixe que xestione onde están as cousas que se poden necesitar. Resumindo, recordade que isto funciona de forma independente a sesión diárrica que estedes a traballar, é unha sesión propia e vai usar como directorio de traballo aquel no que está situado este documento. A seguinte operación que imos realizar vai ser identificar algunhas características peculiares dun ficheiro, entre eles uns datos, un texto, un carácter que en realidade é unha data, o sea, día e hora. Imos iniciar colocamos un chon ben, os datos vai ser este conxunto de datos. Entón, en principio son CSV, pero sabemos que o CSV pode ter particularidades. Por exemplo, o símbolo que separa as columnas ou o símbolo que indica decimales. Vou botar un vistazo, un pouco lioso, verdad? Pero, por exemplo, isto é unha cantidad, separador decimal, punto, pero ten punto e coma como separador de columnas. De feito, cando baixe os datos, escollen a opción de CSV europeo, que parece ser que é o que se fai con punto e coma, pero pon como decimal un punto, non unha coma, que é o que uso habitualmente. Ben, non debería haber máis problemas hasta que se me ocorre buscar isto a fondo, encontro con isto. Non son moi apañadiños, puxeronlle un separador de miles, que é unha coma.
eso, digamos, que lía unha apertura con un ficheiro CSV. Se non fose por eso, o lógico sería facer un rea CSV2, pero indicándolle únicamente que o separador decimal é un punto. Con eso tería identificado. O problema é que ao existir esa coma ten nunha mesma cifra unha coma e un punto. Entón vai supoñer que é un texto que é o máis cómodo para el e non vai funcionar ben, claro. Está supoñendo que son textos. Aparece 1,023, etc. Que os interpretémonos como lle dá a gana, como nos dé a gana. Ben, podese buscar algún tipo de comando que mellore eso, pero o máis cómodo é menú, import dataset, from test, reacr, buscar o ficheiro, ver que é o que me produce, e o que me produce é, digamos, unha pena, porque non detecta o separador de columnas. Hai o que indicar, en vez de coma, punto e coma. Eso xa é máis razonable. E incluso, dado que o punto é o separador decimal, xa o detecta automáticamente. A miña dúda é as comas de separadores de millares, pero para a miña agradable sorpresa tamén os detecta automáticamente, xa o suprime, non lle hai que configurar nada. Creo que descubrir isto que me aforrará no futuro bastante traballo, porque simplemente ahora copio esto de aquí, traslado, bueno, podría cambiar o nome, pero con total vou copiar e pegar. Ben, librería que se usa, nome, datos en bruto, comando read de link, por se acaso coloco nunha línea. Isto é o separador das columnas, que en principio aceptámoslo como está, e coloco isto como comentario. Por certo que se queredes usar un atallo de teclado, os comentarios son control máis mayúscula máis C. É bastante cómodo. Vale, executamos e aquí iso non que estea en vermello non é un problema, é simplemente que está informando do que acaba de facer, unha cantidade que se chama amount, que é numérica e os restos son caracteres. Vamos comprobarlo tamén aquí. Ben, podemos botar un vistazo para estudiar como son estes datos se non nos coñecemos. Primeiros valores, ben, aquí aparecen. Problema, que se parecen demasiado. En lugar de sacar os 6 primeiros, podría ser interesante sacar aleatoriamente, para ver que diferencias poden aparecer. Entonces, en deplir, hai o comandos samplen, saca unha mostra aleatoria de filas do data frame bruto, en particular de tamaño 20, e isto significa que non quede valores repetidos.
que reemplace se aparece algún que se repita, o sea, todos distintos. Executámoslo, podemos ver xa máis diferencias. O cal permite mellorar a visión que temos sobre este conxunto de datos. Ben, esta é a variable numérica, isto é principio de texto. Pero está claro que isto é un día, isto é unha hora. Como se saca iso? Bueno, antes, algo que case me salto, podemos comprobar a estructura con este comando, é o de sempre, pero en Depir teñen a súa propia versión. Quizás máis un pouco máis ordenada, simplemente para axudar a ver o que é cada unha das cousas. Ben, volvamos a estes datos. Está claro que interesa ter aí unha data, o sea, día e hora. Que se pode facer? Hai posibilidades variadas. En xa, calquera columna de texto pode ser separado. Antes de nada, para non interferir nos datos, vou crear un obxecto auxiliar, datas, e traballar con ele. Un posible truco para manexar esas datas é separar isto en tres columnas e traballar a partir de aí. Tres columnas que están separadas por un espacio en blanco. Eso pode facerse en R básico con comando de manipulación de texto, strsplit. Podes aplicar a todo o vector datas e decirlle que faga separación co espacio en blanco. Isto é o que produce. Produce unha lista. Unha lista é como se fose un vector que pode ter calquera tipo de elemento dentro de cada un das súas celdas. Na posición 999, neste caso, que ten un vector con tres textos. É un pouco complicado de manipular. Non podíanse facer trucos, é dicir, que non queremos que saia o resultado como unha lista. E como todo está ben organizado, decir, pois os primeiros van para crear un vector aparte, os segundos outros, os terceiros outros, etc, etc. Ben, é un pouco complicado. Por eso, unha forma máis fácil de facelo quero recordar que na TDIR, unha librería do Tidiverso dedicado a técnicas para facer TD data. Comando separei. Entón, separei debese aplicar sobre un data frame. Non permite outro tipo de estruturas, por exemplo, vector, que é o que teríamos con data. Entón, o data frame bruto, columna, o que se aplica year, e vai nos separar en tres partes. A primeira chamada día, hora, e a terceira pos. E o símbolo de separación é AM. Entón, recordade sempre que hai que cargar estas librerías.
e aquí me aparece o data frame, outra vez sería o resultado, e vou mirar e aquela columna de texto sigue sendo texto, pero unha parte chamase día, outra hora e outra pos. Podría xestionar con isto, transformar isto en días, estes dous en horas. Ou tamén mirar, porque pode resultar que todos estes están tomados a mesma hora, co cal podría eliminaros. Ben, entonces eso é unha forma relativamente fácil de facer. Requiere varios comandos, etc, etc. Pero hai outra posibilidade, eso en R básico. Comando strp time. Podemos facer así: colle os obxectos en datas e dalle un formato de tempo, mes, día, ano, separado por barras. De feito, aquí é onde sería o formato que temos que dar. Despois un espacio en blanco, hora, minuto, segundo, espacio en blanco e P, que se corresponde con este AM. De onde sale toda esta información? Pois da axuda. Na axuda escribiríamos strp time, e entre as distintas cosas que trae explica os distintos símbolos que permiten dar este formato. De esta forma, se o executamos, ben, parece que sale o mismo, pero solo con este cambio. Como se pode ver que eso non é así? Por exemplo, vou non guardarse directamente, porque xa sei o resultado. Miro o seu tipo de estructura e xa di, este tipo de dato son os datas, días, horas, etc. Ese formato. Este é o tipo de formato que nos está dicindo. Aquí xa se ve que o que está cambiado. Ben, entón paramos con esta parte de CD data e vamos ver no tempo que queda, tamén traballando con deplir, como manipular un pouco os datos no sentido de extraer variables ou aplicar filtros dunha forma bastante simple usando este ficheiro. A seguinte práctica se avanzará un pouco máis no proceso de análise de datos. Supoñemos que xa temos os datos organizados, filas, columnas, pero temos unha base de datos con as variables, non necesariamente as usaremos todas. Eso sería, ni siquiera todos os individuos, eso sería o primeiro paso a hora de empezar a manipular os nosos datos. Prescindir das variables que non necesitamos e restringirnos a un tipo de individuos. Eso se denomina filtros. Filtro vertical, cando restringimos o número de variables, e filtro horizontal, cando restringimos o número de individuos, de filas. Ben, imos facer estes filtros mediante o paquete de plir. Eu uso o paquete de plir porque
proporciona uns comandos moi cómodos para manexar. Imos usar para mostrar esta práctica un exemplo sacado dunha web. Realmente parece xa moitos que hai, porque creo que na propia web do Tidiverso aparece usados con estes datos, os datos de MTCars. É unha colección de datos de automóviles que aparecen, que se instalan ao instalar R. Entón, de aquí é de onde imito os códigos os comandos que vou usar. Entón, comenzo. Os datos xa están cargados, porque xa existe un obxecto MTCars. Podedes ver que xa están almacenados. Entón, simplemente vou chamar MyData. Ben, vexamos que o que as variables que ten, todas estas. De feito, podes incluso buscar MTCars no GEL e aparece unha descripción das distintas variables que manexamos. Entón, primeira idea, seleccionar, comando select. En MyData vou usar únicamente os ficheiros MPG, as variables MPG, CID e o peso, WT. Entón, se teño cargado a librería de Plir, executo e obteño sería un novo data frame con solo esas tres variables. De momento non o guardei porque simplemente estou xogando con el, pero podría ter algo así e tería un novo data frame. Que me se pode facer? Por exemplo, podes seleccionar por columnas, por números de columnas, desde a segunda hasta a cuarta, que coincide con esas. O incluso por nomes, todas as variables desde CID hasta AM. Vemos que é un comportamento curioso. Por suposto, podemos facer o inverso, restar variables. Simplemente poniéndolle un signo menos diante. Ben, con isto temos diferentes posibilidades para ir filtrando as variables que necesitamos. Vamos ahora para filtrar filas. Filas co comando filter. Neste caso, podes poñer condicións lógicas. Por exemplo, filtrar solo aqueles vehículos que teñan 6 cilindros.
aquí está. Non existe ningún que teña un valor diferente. Pero podemos poñer unha condición máis. Por exemplo, a m igual a 1. É doble signo igual porque non quere decir que o 1 que se garde en a m, senón que é unha comparación. Cúmplese a igualdade entre m e 1. Entonces vai pedir que se cumplan estas dúas condicións á vez. A m1 é dicir igual a 6. Máis posibilidades. Por exemplo, que se cumpla unha cousa ou outra. Ben, aparecen máis valores. Entonces, ou teñen 6 ou teñen 1. Este, por exemplo, ten a m igual a 1, pero cir distinto de 6. Este teñen cir igual a 6, pero a m igual a 0. Escolle unha desas opcións. É unha unión. Tamén se pode incluir o oposto, que non teñan 6 cilindros. Con signo de admiración. Ben, que non teñan 6 cilindros, ou que teñan un... non se ve moito así, pero vese mellor desta forma. Que non teña 6 cilindros e que ademais sean a m igual a 1. Ningún 6 cilindros e todos a m igual a 1. E que pasa se o que me interesa é filtrar filas e columnas? Pois a facer facilmente guardando o resultado dunha selección e despois se aplicaría o filtro a novo. Ben, no suposto de que non eliminar de aquí a m. Posso facer, por exemplo, wt maior ou igual que ponemos 1.8. Ben, isto sería unha forma de facelo. Outra posibilidade é, digamos, encadenando comandos, facendo o que chama en inglés un pipe. Tamén está incluído en deplir, pero en principio pertenecería a outro tipo de paquete. Está moi ben, por lo menos, para explicar, porque respondería a esta idea. Eu collos MyData e entón este símbolo podría lerse como entón e sale con control maiúscula M. Entón seleccionar estas tres variables e unha vez seleccionadas, entón control maiúscula M filtro por exemplo, por esta condición, que o peso sea maior que 1,8 e que non teña 6 cilindros. Executo e teño os dous comandos enganchados. Se os quero guardar en algún obxecto, podo decir, igual que sempre, novo igual, pero tamén vese moi frecuentemente asociado con estas símbolos de asignación. Se ven, a mí resulta máis cómodo para explicar colocalo ao final. Así fago o relato. Collo os MyData e entón selecciono
select estas variables e entón filtro con estas condicións e finalmente gardo sen novo. Ben, un detalle que me suxire un dos estudiantes era que isto estaría máis completo se podésemos ver os nomes dos coches. Nos datos orixinais si aparecen. Entón non sabe, moito máis instructivo, máis informativo que os pudésemos colocar aí. Entón hai un comando dentro dun paquete de Tidyverse. O comando é o paquete Tibel, que é o que xestiona os dataframes modernos do Tidyverse. Entón, se o cargamos, podría facer así: MyData, collo MyData e entón collo os nomes de liña e creo unha columna con eles que se chame nomes. Vedes? Ahora deixe de ter nomes de columna, MyData, e o resultado ten unha columna nova que se chama nomes. Entón, con eso podo seleccionar estas variables, estas columnas, pero ollo, se quero volver a colocar os nomes ao final, teño que seleccionar tamén a columna nomes, debemos a conservar, xa me fará desaparecer despois. Entón, filtro e entón retorno a columna de nomes a nomes para nomes das liñas, para row names. Final, bueno, pode ser un pouco que resulta. Efectivamente, estes son os nomes, estas son as variables filtradas. Finalmente, gardo en novo, co cal teria feitos algúns filtros tanto horizontais como verticais. Por este vídeo, nada máis.